Os afeccionados ao ciclismo terán unha cita este próximo domingo en Rianxo coa disputada 18ª edición da subida ao Castro Barbudo de BTT. Todo un clásico neste tipo de probas na comarca do Barbanza. Organizada pola Peña Cicloturista Castro Barbudo, a cita terá este ano un aliciente máis, ao estar incluída no Open Galego na especialidade de maratón. Esta é unha proba puntuable para o Open de Galicia de XCM, o sea, maratón, que consta de 4 probas. Son probas puntuables que se van alcanzando un número de puntos e daí sale pois, o campeón gallego de Open de maratón. Esta é a terceira, foi unha en Villalba, unha en Rois, esta é a terceira, queda outra en Mondoñedo. Entonces, pois contamos ca participación de todos, incluso campeóns de España, subcampeóns de España, e de un montón de campeóns gallegos en diferentes categorías, que luchan por este campeonato de maratón na súa prueba XC. Non participa todo o mundo, non hai que ter un certo nivel, pois son probas bastante exixentes. Estamos nos cercanos aos 150 participantes que quedan aínda algunhas inscripcións por facer nas súas diferentes categorías. Dende o concello que colabora na organización desta proba, valoraron moi positivamente a carreira. É dicir que o concello vai acompañar esta serie de actividades como fixo até agora, que gusta ademais, sirven de promoción en xeral o deporte, unha moi boa escaparate do que Rianxo, do que Tarragoña, do que as probas que se organizan aquí, e a proba está en que cada vez hai máis participación, non tanto nesta que é moi exixente, polo tanto estamos falando xa un certo nivel de preparación, pero sí que a masiva saída ciclista que se fai desde Rianxo, xa xunta a moitísima xente, desde logo moi boa organización e moi bo traballo feito en prol deste deporte do ciclismo. A saída está prevista para as 9 da mañá, dende a Praza de Campo de Pazos, en Tarragoña. Na carreira prevese a participación duns 150 corredores, sumando todas as categorías, que deberán dar 2 voltas ao circuito, no caso da especialidade de maratón, duns 31 km de percorrido.